día de festa e de recoñecemento, imos darlle estes premios a esta xente con talento. Para a xente da xeral e tamén da escolar, imos darlle unha aperta, grazas por participar. Ei, Mariña, hai que facer unha regueifa. Miramos que aquí hai un montón de cousiñas para traballar e daremos feito. Claro. Pois veña, mans a mans. E mira, hai unha cousiña que tens que saber, porque isto que está aquí é un ingrediente segredo. A ver que cheira. Que ben cheira. Que? Ai, é segredo, senón xa non te diría. Pero mira, temos aquí unha dúcia de ovos. Unha dúcia? Pasa que... Espera, por que están... Outro segredo. Cada un destes ovos ven dunha galiña distinta. Esta galiña cantaba moi ben, porque pon mellor cantada. Que pon o teu? Na miña pon o mismo. Porque esta é escolar e esta é a xeral. E que ten de diferencia? Pois home, que a xeral cantan bastante peor que os escolares. É broma, é broma. Non, que hai dúas categorías no Regueifate e temos que dar os 12 premios. E non vimos outra mellor maneira de facelo que facendo unha regueifa. Que che parece? Perfecto, empezamos? Quen comeza a romper? Eu. Xa o sabía, xa o sabía. Entón empezamos por cal? Pola escolar? Esta non era xeral? Pois pola xeral. E o premio na categoría xeral para a mellor cantada de pra... Hoxe eu vou contarvos o que tiven que sufrir no instituto este curso coas medidas do COVID. La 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 la. E agora toca xa ti dar o seguinte premio. Pois veña, imos alá. A ver cal me toca... Ai, este de aquí gústame moito. Sabes por qué, Mariña? A ver, por Porque qué? é moi aguda! Faltanos algún día dar, espero que non, a regueifa grave. Temos a regueifa máis aguda na categoría xeral para... Opa! El ojo hei de pranchar e ti aí ben sentada e non me pensas axudar. Se Deus me fixera home, outro gallo cantaría, pero ao nacer muller tesme que dará alegría. Ei, Mariña, toca che dar o terceiro premio xa. Vale, a ver, vamos a ver este. Espera. Non escoitas como uns murmullos? Os ovos, unidos, xamais serán vencidos. Ai, esta sí que está claro. O premio para a categoría xeral da máis reivindicativa é para... O galego é un idioma como os demais. Debería ser usado en unha das cousas culturais. Ai lo le, ai lo leilo, ai lo... Imos logo co seguinte premio, Mariña, que este, para min, sinceramente, é o que máis me gusta. Para a xente diversa, como a nós. Así que, a categoría xeral, a máis diversa é para... Escoitade a miña xente, eu non son vegetariano, que eu jalo bastante peixe. El jala moito peixe, porque xa é mariñeiro, o me achucha miño servidor o arrieiro. Ei. Se me acaba de ocurrir unha cousa. Para darlle así un pouco máis de vida a isto, vamos a facer un xogo. A ver, vou a coller dous ovos. Un que é o da mellor falada e outro que é a máis brava. A ver se adiviñas cal é. Bueno, pequeno besbello, está clarísimo, non? Vale, entón, na categoría xeral, o premio a máis brava é para... Vou aproveitar para pasear polo monte onde este unha boa sombra que se quite o chapapote. Pois nada, chegamos xa ao último premio de categoría xeral que vai ser para a mellor falada. Digo cho eu. El Riego tamén é famoso na banda de Portugal. Sempre preguntan por ele e cando vai vir par.
Vou atravesando na fronteira, a modiña eu sei que pereci, porque me tan controlando eses demos da GNR. Pois os Reggae Premios da Xeral, espectacular, pero digo cheo que os da escolar vades flipar, porque son reivindicativos, no, o seguinte. Así que con cal empezamos, Mariña? Vale, vamos a ver este de aquí. Vou vos a dar este premio para a mellor cantada na categoría escolar, isto é unha pasada. Dentro vídeo. Leiras, lagos, ríos, fontes, isto é espectacular. Traballemos, amiguiñas, para isto conservar. Bravo! E agora, Mariña, aquí estaba un ingrediente segredo. Sabes que é? No. Agudeza. A máis aguda na categoría escolar é para... Somos as dúas Marías, por ali a máis maruxa. Paseamos polas rúas, amosando fermosura. Escoita, eu creo que a esta regueifa falle falta, non sei, algo diferente, algo de diversidade, para que espese un pouco. A ver, A ver, vamos a botar un pouco de leite. Mima. Un pouco. Vale, e agora vamos a botarlle un pouco de fariña. Bueno, un pouquiño. E agora... Vale, o premio da categoría escolar para a máis diversa e para... Loitamos pola igualdade e imos a demostralo. Escribimos a regueifa para podernos mudalo. Chegou o entroido fareleiro, Hai que reivindicar tamén o entroido. Ora que ven agora, en escolar, é tamén unha das máis importantes, que é a reivindicativa. Queremos crianzas creativas, pero tamén críticas. E na regueifa temos a mellor ferramenta, que é a retranca. Así que levedemos todas xuntas e reivindiquemos un mundo máis xusto. Racismo na sociedade, por algo que non elixes. Todos somos igualiños, non importan as raíces. Tamén existe o machismo, mulleres que saen con medo. Ninguén pertence a ninguén, nin é máis polo seu sexo. Vinganza! E o premio para máis brava e para... Convertíronse en guerreiros e non eran os mellores, pero do fondo mariño eles son os salvadores. Bon, Mariña, bon. Pois nada, imos chegar xa ao final da entrega de premios coa máis potente, que é a mellor falada. Esa ten boa pinta, A nosa lingua é o que nos une. E como din os inuits, unha frase moi interesante que di que a lingua é a única ferramenta no mundo que se afía co uso. Así que, dentro vídeo. Hoxe veño che falaré deste ritmo arrepiante, porque para os de Rianxo a Rianxeira vai por diante. O requetón é fermoso, pódese ata bailar, O contrario que esa cousa que vos moi mal entoado. Vai sendo hora xa, Mariña, isto é vergoñento, hai que limpar por aquí. Veña, mentras que eu limpo, ti, por favor, vai dando aí os últimos ingredientes, que hai que tomar a regueifa hoxe ou que? Está na mesa. Ai, Mariña, me cajina. Aí está, cuidado queimar. Vale, non quero queimarme, traesme o pano. Sí, non? Bueno, nin tan mal, Como ves? Uf, isto ten unha pinta... Pois eu penso que podemos ir dando despedida xa a esta xente, non? Damos a despedida? Sí. Vou vos dar a despedida, non vos la quixera dare,
comede nesta regueifa que vos aproveitare. Parabéns e grazas por participar un ano máis no Enregueifa. E este é por vos, É por nós tamén. Dalle, Mariña, cuidado que te queimas, cuidado que te queimas. Cocha. A regueifa. Aí vai.